Benvidos aos recintos culturais do Concello da Coruña. Pola súa seguridade e a de todos, recordámoslle que será de obrigado cumprimento o uso da máscara, tanto para o acceso como para calquera movimento dentro deste recinto, así como durante todo o espectáculo. Deberán seguir as indicacións do persoal de sala en todo momento. Utilizar exclusivamente a butaca que se lle asinou e rogámoslle que non mova as cadeiras do seu sitio porque están dispostas para cumprir a distancia de seguridade. Respeten a sinalización e só se poderán utilizar os aseos indicados. Lembren que deben manter a distancia de seguridade con responsabilidade en todo momento. A finalización do espectáculo permanezan no seu asento á espera de recibir as indicacións do persoal de sala para unha saída ordenada. Entre todos imos conseguilo. Moitas grazas e goce do espectáculo. Tranquilo, amigo Roque. Aquí están os registros do voto. O señor Luque non pudo aquí, pero aquí está. Non pense que o señor Tabás, o ingeniero, se esperou moito en deixarnos a copia. Por ele non había problema. Pero con a delegación do Ardeón pensan máis na difusión indebida. E que isto fose o século XXI. Non sei que estou desejoso do mundo. Penso que vai soar como a era da terra. E Alfonso Fraga, con certeza será o novo mellor. Ainda lembro, en 1909, no Teatro Circo, esos solos do xerio de Trojano. Ben, deixémonos de tanta boria e vayamos a escoitar.
chiña que va en vela, la chiña que va en vela, levante a pieza separo, para miña Manuela, para miña Manuela. Ay, lelo, ay, lelo, ay, lelo, ay, lelo. Viva quien sabe querer, viva quien sabe querer, viva que no mundo pasa, pena por una mujer, pena por una mujer. Ay, lelelo, ay, lelelo, ay, lelelo, ay, lelelo. Venedos de pasarela, venedos de pasarela, dando voltes yo penedo, suspiro de amor por ella, suspiro de amor por ella. Ay, lelo, ay, lelelo, ay, lelo, ay, lelelo. Vendería beso noia, vendería beso noia, beso Montero en Liñazo, beso una Nosa Señora, beso una Nosa Señora. Ay, lelelo, ay, lelelo, ay, lelelo, ay, lelelo. En un niño nace gato centellado, un niño de maripeta, cuando llove está mollado, cuando llove está mollado, ay la la la, ay la la la. Das un chilo mirlo, en rodas de boagaña. Se me das un chilo mirlo, non durmo na miña cama, non durmo na miña cama. Ay la la la, ay la la la. Queira, se eu queira, nena da cara redonda, ya descansar un poquillo, un banco en nos abonda, un banco en nos abonda, ay la la la, ay la la la.
estiman moi negativo. Estímanos a todos, amigo Roque. É certo, mas a regueifa é moito fácil. Estamos a lograr o galego. Onde vai ser precisa? Nas vidas. É a nosa lingua e non será mofa de lingua. Tal no celo, o casino será espazo liberado de caciques e señor. Concordo, mas os vellos regueifeiros non nos están a igual. Faríamos moito ben ter unhas escolas donde deprender esas artes. Imagine un futuro un teatro ateigado e unhas crianzas a regueifar. Como vai dar unha muñeira? Todo se andará, todo se andará de pena. Moi boa tarde a todas e a todos. Agora, no medio do espectáculo, temos a ben contar con 3 persoas que nun momento ou noutro ao longo dos últimos anos contribuíron a que estas grabacións que hoxe poidemos disfrutar pois sexan posible e non morresen esquecidas pois nos arquivos das institucións.
Entón, se sodes tan amáveis, Xavier Díaz, por favor, Xaime López Fernández Caramelo, Xosé Carlos Ponte Mecías, Ben, pois, do que se trata hoxe é de traer a memoria eses dous procesos históricos que Cántigas iniciou na década de 1920, ou máis ben, que Cántigas foi convidada a registrar a súa voz nese novo aparato que era o gramófono. En 1921, moi breve, porque van falar eles, hai unha grabación sonora e en 1928 outra, digamos outra sesión. Son dúas sesións de grabación nas que se deixaron constancia de varios, a verdade que de un fecundo repertorio, que era o repertorio que se estaba executando na altura. Sen máis, iniciamos por Xavier Díaz, que foi quen nos últimos tempos rescatou a verdade que cun traballo impresionante, porque foi un traballo documentadísimo, sobre as grabacións de 1921, que no noso lembranza estaba prácticamente, desde logo por min, sabía que existían, mas era ignorado exactamente cales eran os temas que se gravaran e todo iso, porque é difícil acceder a todos eses arquivos e Xavier fixo un grande labor. Bueno, para empezar, o inicio de todo isto foi cando se celebrou o centenario do coro, alá polo 2006-2007, que a editorial Ouvimos, que a colaboración entre outros... Pegarme. Sí. Decía que todo isto comezou no 2007 ca celebración do centenario do coro, na que a editorial Ouvimos publicou as grabacións fundamentalmente do ano 28 baixo o título de Estampas coruñesas 1921-1928. A min chamou a atención de que realmente as grabacións do ano 21 só apareceran entre 23 temas que tiña a grabación, que só apareceran 2 temas. E a partir de aí empecé a tirar do tema e buscando por catálogos, por casas de compravenda de casas de coleccionistas, compravenda, casas de puxas, empecé a buscar catálogos e discos. A partir dos catálogos cheguei a ver que as grabacións do ano 21 eran 6 discos de 2 temas cada un, ou sea, 12 temas, e que se tiñan grabado no mes de xaneiro do ano 21. Cumplíronse xa os 100 anos desas grabacións, pero xustamente hoxe, vou non dicir porque creo que non se dixo, xustamente hoxe se cumplen 100 anos da primeira audición pública desos discos aquí na cidade da Coruña. Isto aconteceu na cidade Bella, no que hoxe é a Casa Cornide, que era a sede do Centro Jaimista. Seguramente o motivo de que se celebrara ali e non en un teatro ou non no local social do coro, seguramente ten que ver ca existencia dun gramófono, porque non todo o mundo dispoñía de gramófono. Desde logo nas casas, moi pouca xente, porque inda que no ano 20 empezábase a popularizar este tipo de máquinas, pois non era doado, porque, entre outras cousas, incluso os precios dos discos eran un pouco prohibitivos. Logo falamos un poquinho de canto cobraron os membros do coro por gravar e canto costaba realmente un disco. Pois, chegado a ese punto, as grabacións foron aparecendo pouco a pouco, perdín certo interés naquele momento, eu tiña claro cales eran as grabacións, o que non sabía de onde atopalas, e foron aparecendo pouco a pouco, tanto hai un disco en concreto con 2 temas, que é o único que aparece das grabacións de 21, na escolma das publicadas, que corresponde a parece ser que é o único exemplar disponible,
que hoxe está digitalizado e ademais está por Pablo Barreiro e está disponible porque xa foi incorporado no disco de Ouvirmos, ese único disco que se coñecía realmente das grabacións do 21. A partir de aí foron aparecendo grabacións no Arquivo Sonoro de Galicia, na casa pertencente ao Consello da Cultura Galega, e tamén en dous centros públicos dependentes da Deputación de Pontevedra, en concreto da Biblioteca Provincial de Pontevedra e do Museo de Pontevedra. Eu non sei se haberá alguén aquí que poida decir que ten escoitado todos os temas grabados. Eu realmente, ata o de agora, só escoitei 9, faltanme 3, pero que sei que están no arquivo da Deputación de Pontevedra e estou á espera de que me conviden un día a ir a escoitalos porque parece ser que o trebello de reproducirlos está estropeado. Pero bueno, leva meses estropeado e sigo esperando. Anda Xerardo Roque por aí, había que preguntarlle, porque na grabación no mes de novembro de 1920, cando se acordou ca Odeón ou cando se aprobou acordar ca Odeón a grabación dos discos, houve un pequeno acto de rebeldía porque o que se había acordado inicialmente non gustou. Houve algúns coristas que pedían cartos adicionais por gravar os temas solistas. En concreto, Roque foi un deles e outro foi Fraga, Alfonso Fraga. Non sei o que pasou, pero realmente Alfonso Fraga si aparece nas grabacións cantando polo que el pedía cartos aparte, senón non cantaba o canto de Arrieiro de Carballiño. Resulta que nas grabacións hai 2 temas cantados por el, de que se saiban non cobrou nada adicional ao que cobrou o coro. O certo é que se contrataron por 500 pesetas, que era o que cobrou o coro, máis 10 pesetas para cada un dos coristas. Un disco, pois naquela altura podía costar, dependía da calidade do disco, eran discos dos que chamamos hoxe de louso ou de pizarra, discos de gramófono. Houbo de moitos materiales, ao final, as diferentes reedicións, das que entre o ano 1921 e 1927 chegáronse a facer 4 reedicións, é dicir, os discos tiñan saída, vendíanse, e non deixou nunca de estar nos catálogos anuais da Compañía Odeón. A Compañía Odeón era a que disputaba o mercado naquele momento ca compañía do gramófono. A compañía do gramófono era inglesa, tiña unha subsidiaria en Francia e por esa altura xa tiña outra en España. A de Francia fora a que gravara aquí perto da Rúa Real, non se sabe exactamente onde, pero traídos por Pedro Ferrer, o fotógrafo, tiña grabado os primeiros discos de un coro galego, en concreto os discos de Aires da Terra. Esos discos eran xa de 1904 e non se chegaran a poñer todos a venta na primeira saída porque, entre outras cousas, Perfecto Feijóo non estaba moi de acordo con a calidade de grabación. No ano 1904 as grabacións xa eran en disco, pero a técnica ainda non estaba moi perfeccionada. De feito, naquela altura, ainda se gravaban en cilindros de cera que eran ainda de moita máis calidade. Sin embargo, a compañía do gramofón, como o seu nome indica, que é a que lle dou logo o nome xenérico ao aparato, pois evidentemente non gravaba outra cousa que non foran discos de gramófono. Posteriormente, foise mellorando a técnica, pero na altura do ano 21 se seguía colocando o coro e os instrumentistas, gaita e percusión, en frente dunha bucina de un tubo cónico para que registrar os sonidos mediante ondas que se impulsaban un diafragma e a agulla para gravar o disco. Daí salía, digamos que o máster do disco e cunha pasta que se botaban riba servía para crear un molde para logo facer os duplicados do disco. Era moito máis fácil de duplicarse ao disco e, polo tanto, as tiradas podían ser moito máis... De feito, eran tiradas máis numerosas, de feito non se conservan prácticamente cilindros de cera.
Bueno, pois o coro en esa altura xa quedou dito, seguía Eladio Rodríguez González de presidente, inda que houve un paréntese no que foi presidente Rafael González Villar, o arquitecto. Logo, cando se gravaron os discos, Mauricio Farto seguía sendo o director do coro, pero cada vez tiña xa máis impacto e máis ascendencia sobre o coro a Manuel Fernández Amor, como gaiteiro, pero que ademais asumiu a dirección do coro durante as grabacións, e de feito de forma xa formal, en abril do 1921 xa pasou a ser o director do coro. Bueno, pois estamos a principios dos locos anos 20. A de verdad, a Coruña é unha cidade de 62.000 habitantes por aquel entonces. Había moita actividade, tanto cultural como de ocio, porque a cidade contaba para aquela altura, e tendo en conta o tamaño da cidade que era, pois, ademais do propio Teatro Rosalía, que xa é sabido que foi onde o coro empezou a dar os seus primeiros pasos, dando os seus primeiros concertos ali. Un ano ou dous antes se abriera o Teatro Linares Rivas, aí no Cantón Grande, onde estuvo Cine Avenida, onde non sabemos o que vai haber a partir de agora. Tamén estaba a Sala Doré, no Camiño Novo, no que é a Rúa Juan Flórez. Tamén estaba a Terraza, o edificio da Terraza, que ainda que non era un local habilitado exclusivamente para espectáculos, daba xantares, pero tamén facía concertos. E logo estaba o Cine París, como sala muda. Os teatros, tanto Linares Rivas como o Teatro Rosalía, dispoñían de orquestras propias. E a sorpresa, pois, bueno, a sorpresa non, é posible que o decidir que os discos se gravaran no local social do coro teña que ver ca falta, de aí o comentario das actividades que había, da falta de locais máis de centros culturais onde poder recoller esos registros, como por exemplo aconteceu nas grabacións do ano 27 que se registraron no Rosalía. Entón, as do 21 registráronse no local social, e por aquela altura o local social do coro estaba na Cidade Bella, no que foi hasta hai pouco, bueno, agora chamase CIP Cidade Bella, o Monteuto C. Daquela estaba libre porque a Escola Superior de Comercio deixara as instalacións e deixara de utilizar o edificio porque estaba en estado ruinoso. Unos meses antes plantouse diante do Concello e decidiron sair dali, deixando un espacio bastante amplio, donde, polo que levo visto, pois había un espacio para unha biblioteca bastante grande, e é onde supoño que se produciron as grabacións. O coro xa, bueno, dende a Rúa Panaderas, do número 9, onde naceu o coro, xa tiña pasado por outro local emblemático para a cidade da Coruña, como era o ximnasio da Sala Calvé, na Galera 47. Estuvera tamén un ano e pico, e ali foi onde empezou a montar bueno, non exactamente empezar, pero sí a representar para os seus socios, empezar o cadro dramático e además algún que outro concerto. Das grabacións, hoxe podense conservar todas, o sea, consérvanse todas e podíanse recuperar e gravar en calquer momento. Espero que se chegue a facer, que podamos conseguir que eso se leve a cabo e poder completar esas estampas coruñesas que aquí ao amigo Xaime nunca lle gustou ese título, pois que, non sei, preguntaremoslle a él que é o que lle parece para as grabacións do ano 21. Moi ben, pois moitas gracias, Xavier, de verdade, polo relato, porque foi... A verdade é que inicialmente ia ser un modelo de pregunta-resposta, pero maravilloso, porque foi fluido e exacto e preciso. Eu agora, a verdade é que, se ben estamos indo cronolóxicamente do ano 21 cara ao ano 28,
É sabido que a publicación primeira que se fixo dos discos de cántigas, dos históricos, foron as grabacións do 28 fundamentalmente, como se dixo Xavier, excepto 2 temas, Foliada de Negreira e Vilaxán. E agora o resto pertencen a ese ano 1928, que é do que nos vai introducir tamén un pouquiño Xaime López, que, bueno, Xaime, ademais, non presentei adecuadamente, disculpaime, mas, mentre estaba falando Xavier, xo fago. Xavier é especialista nas danzas e nos gaiteiros de Betanzos. Ele é betanceiro, non? Es betanceiro? Sí. E entón, calquer cousa que teñades na cabeza sobre esa maravilla, el foi bailador das danzas de Betanzos, e ainda... 49 anos bailei aquí, no mesmo concerto onde se presentaron na Coruña as panderiteiras de Mens. Pois, daquela máis ainda. E despois Xaime foi presidente de Toxos e Flores, e inda que é coruñés de nacemento e de amor tamén, foi presidente de Toxos, e levou un labor moi interesante a respeito de todos os coros. A verdade é que con grande admiración e cariño para todos, porque nós non podemos ter máis que boas palabras de cara a él por todo o que ten feito a nivel de investigación e tamén, por suposto, de doazón de materiais, que fixo unhas doazóns ben interesantes e aportacións que deitaron moita luz tamén sobre estes inicios de cántigas. Xaime, pois nos gustaríanos que contases un pouco como foi tamén, bueno, a relación, Xaime escribe os textos da reedición que tan amablemente Xosé Carlos, pois, a edición que se fixo en 2007, e era contar un pouco, pois, escribiches aí uns textos sobre pois, como foron esas grabacións, non, e o contexto desas grabacións do 28, entón era contextualizar un pouquiño iso tamén. Bueno, moitas gracias, Moncho, se me permitides todos saludar ao meu povo de nacemento, que outro mes de xuño de 1942 nací na calle do Observatorio, no Agro Rosán. Pois nada máis, felicidades para todos os coruñeses e tamén para os ferroláns de adopción, porque eu quero tamén moito a Ferrol. Como dixo Moncho, fui presidente en 2 ocasións do Real Coro dos Osefroles. Miña pasión polo folclore, pois entrou ali, a partir de 1967, que xa era presidente eu do Toxos e Froles. Pero, despois, o contacto é normal entre os coros galegos, porque aínda quedan 4 dos coros históricos que, por desgracia, moitos deles e moi bons coros desapareceron, pero, bueno, ahora queda Ruada en Ourense, Cantigas e Agarismo en Santiago, Toxos e Froles en Ferrol e este coro que hoxe estamos aquí, Cántigas da Terra, este emblemático, que ademais a pasión me chega porque o sabe tamén tanto Moncho como aquí Xosé Carlos, que miña nai quiso ser corista de Cántigas da Terra, pero o meu avó non a deixou. Foi a buscarla ali onde decía hace un momento Xavier, na calle Herrerías, onde estaba, que miña nai vivía na calle Herrerías, foi a buscarla aquela escola de comercio, foi a buscarla o meu avó e non pudo volver a entrar a un ensayo de Cántigas da Terra. O sea que xa de antigo me ven o cariño e amor por Cántigas da Terra. Despois, ella concentrándome xa en como saleu adiante este proxecto de estampas coruñesas, eu había feito o primer traballo que fixen foi recuperar a recuperación histórica do coro, onde eu había sido presidente, Toxos e Froles, foi o primer traballo, e a editorial Ubirnos me dixo se era capaz de facer o traballo de Cántigas da Terra. Ben é verdad que hoxe o fixera o haría mellor, pero bueno,
fixe o que pude en aquel momento. Non tuve moita... a vista non me acompañaba xa, en fin, pero a pesar de todo sigo traballando. A vista non é o meu problema. Tuve a ledicia de encontrarme dos amigos que están hoxe comigo aquí no escenario. Por un lado, Moncho, porque foi cando o conocí, fai 13 anos daquelas, pero un rapaciño, hoxe xa é un home maior, é pai de un neno precioso, por certo, e en el caso de Xosé Carlos, que pois tuve a ocasión de conocer un hombre que te quería tanto ao folclore como eu, e creo que foi o que me encandilou máis en o cariño a cántigas que ninguén, e con perdón para Moncho, que tamén fixo o que pudo. Pero, desde logo, pode decir que Xosé Carlos, durante estes 13 anos de contacto, para min foi o máis importante da miña vida, porque me acercou a este coro e, se xa lo quería, o quero máis, hoxe cada día máis. Bueno, el tema, como xa Xavier fixo un gran relato das canciones do ano 21 e do 28, pois realmente sería repetir un pouco a historia, e non é moi doado para non cansaros a vos, porque creo que xa dixo bastante, e ben dito, te felicito, Xavier, por o que has dicho. Entón, se acaso, tener unha pequena conversa con o meu amigo e presidente en aquel momento, que era Xosé Carlos, aquí a miña dereita. Boa noite, Xosé Carlos, me alegro moito estar outra vez contigo. Sí, que nos iba a dicir daquela que íbamos a compartir 13 anos despois escenario, lembrando parcialmente tamén aquela reedición, e agradecer ao Virmos, que foi que nos puxo en contacto e que fixo esta tan coidada reedición daquelas grabacións. Dime. Eu quería preguntarvos a respecto, porque a xente non sei cantos estades no folclore participando activamente, non moitos a mellor. Mais se cadra, se vos preguntaredes, xa vichedes que son grabacións etnográficas, pero que tipo de grabacións pode atopar unha persoa? Porque sabedes que agora a edición do 28 está esgotada, estes exemplares xa non os hai. Mais digitalmente podense escoitar moitos no Arquivo Sonoro de Galicia, do Consello da Cultura Galega. Por tanto, animávosvos a que entredes no Arquivo Sonoro e piquedes e escoitedes os audios que se puxeron aquí e outros. Entón, a miña pregunta era, que só de certo que sabedes responder, que tipo de registros sonoros temos? É dicir, que ritmos, que nos encontramos se decidimos entrar ao Arquivo Sonoro de Galicia? Bueno, o Arquivo Sonoro de Galicia hai moitos coros que xa non existen. Como tamén é importante o arquivo sonoro que ten, bueno, aínda que non está colgado na red, pero é importante a documentación recollida na Diputación de Pontevedra, baixo a dirección do gaiteiro Óscar Ibáñez, se me iba el nombre por outro lado. Pois, evidentemente, son, gracias a Dios, cando eu traballei pois con moitas dificultades, pero íbamos comprando algún disco que outro, cando habían aparecido por chambóns aquí en Coruña, e por aí íbamos tirando. Pero o que é verdade, o que está dicindo Moncho, que hoxe, sobre todo en o Consello da Cultura Galega, pois ten unha entrada moi fácil para os que dominan o internet, e aí se pode escoitar coros históricos que hoxe desapareceron. Xosé Carlos, ilústranos, por favor, dos ritmos, xa que Xosé Carlos leva 40 anos, xa casi 40, non? De corista en Cántigas, e non perto. Do ano 80... Non 80. 80? 80 como alumno. Pois daquela 41 anos xa, non? Belei.
Sí, bueno, o que máis chama a atención primeiro é a preponderancia dos alalás, cantos de Seitura, cantos de Arada, que hoxe quizás o noso repertorio fundamentase máis na tipoloxía de foliada, pero hai que ver como aficionado. Obviamente non podo competir en erudición, podo dicir as sensacións que tivemos cando fixemos esta grabación, cando reeditamos estas grabacións. O primeiro era eso, esa preponderancia do alalá e deses ritmos máis pousados. Por outro lado, asombrosos os silencios. O sea, entre as pezas, hoxe nós temos medos aos silencios. E había esa tensión que creaban nas súas interpretacións con esos silencios abrumadores. A riqueza da fonética. Hoxe tivestes oportunidade de escoitalo. Unha fonética, bueno, que abralla. Enche escoitar ese galego. E por outro lado tamén, comentando con César, o noso director naquel momento, César Concheiro, que a pesares de todos os anos, e que para nós nunca escoitáramos estas grabacións, pero a tradición oral escoitábamos e reconocíamonos nesas grabacións. Era o noso estilo, era a xeito de cantar de Cánticas da Terra. Asombrábamos que eso en 70, 80 anos fóramos capaces de facer esa transmisión oral para seguir cantando dese xeito. Eu, en erudición, non poido dar datos tan axeitados, pero, bueno, creo que o que me tocaba hoxe era falar desas sensacións que tivemos naquel momento. Pois maravilla, pois obrigado aos tres por estar hoxe aquí, de corazón que sí. Es un momentiño que quero facer entrega desto que traigo aquí, que se lo hago depositario a Xosé Carlos para que o entregue ao arquivo de Cánticas da Terra. Se trata de todo lo publicado sobre os discos e outras cousas, actuacións e demás, do ano 21. Solamente isto do ano 21, o sea, de 1921. Pois moitísimas gracias. Moitas gracias, Jaime.
Coruña, creo que no te despertó. Ven un poco ladeado, cosas que traigo dentro. Ven un poco ladeado, cosas que traigo dentro. Ay, la, lelo, ay, la, cosas que traigo dentro. Ay, la, lelo, ay, la. Funde toda coa la esquina, arramada de alocar, caminera me dejando, Dios amado me Despois de moito brincaré, ollei malos pensamentos. Despois de moito brincaré, ollei malos pensamentos. Elas querían máis gaita, eu mandei nas tomas dentro. Elas querían máis gaita, eu mandei nas tomas dentro. Ai la, lelo, ai la, eu mandei nas tomas dentro. Ai la, lelo, ai la, funde toda coa gaitiña, arrapadas me alocaron, caminero me dejando, Dios ganado me llegaron. O fin e ao cabo en que chegou, ben contento e ben peiteado. O fin e ao cabo en que chegou, ben contento e ben peiteado. Por máis que moito quixeron, a ninguna nin violado. Por máis que moito quixeron, a ninguna nin violado. Ai la, lelo, ai la, a ninguna ven violado. Ai la, lelo, ai la, funde toda coa gaitiña, arrapadas me alocaron, caminero me dejando, Dios ganado me llegaron.
pensando outro día cando puxísima da sala que falaba. Non así. As mulleres teñen que participar en todas as actividades. A miña proposta vai estou decidido. Tengo que ser xa. As mulleres teñense que incorporar ao coro. Pois así será. Querida felicidade, ocio que ten nome anida no noso sentir. Conseguímolo, noraboa. Pois sí, tía, hoxe é un día moi feliz. Nunca olvidaremos o día de que edicionamos en función. Habrá que celebrarlo cada ano. E tú, que te mereces unha celebración anual polo seu aniversario. É a primeira vez que as mulleres cantamos en coro. E iso marca un antes e un despois por todo o país. Pois sí, e non é só por nós. Sino por todo o colectivo de gracias. Isto marca un grande histórico do colectivo desta agrupación. E acaba con unha gratitud que había injusticia contra ela. E contra nós. Sí. As compañeras do Partido Galeguista aplaudimos con ansia emoción desde o patio de butacas. Por fin vamos ver o aluno. A igualdade pola que tanto loitamos, desde as Irmandades e desde a Asamblea Nacionalista de Lugo. Avanza, felicidade, vai avanzando. Pouco que se defendían real. E agora xa estamos no coro. O apoio de Fernández Ramón con pero a intervención que diga o presidente Muxeres con dereito a voto na Xunta Xeral o pasado mes de febreiro, eso marcou un histórico. Hago fe que sí. Mas xa vamos avanzando, que felicidade. Xa estamos no coro. Que digo eu? Que xa parece? Xa vamos celebrar as compañeras por todo Portuñol.
necesita corriente eléctrica. Necesita corriente eléctrica e salir a comprar. Naqueles tempos andaba ben adiantado. Pois temos que pagar o recibo da luz e todo isto, non? Despois deses aparellos apareceu equipamento con electricidade. Equipamento que levaba válvulas, despois transistores, despois apareceu o equipamento de disco digital e agora xa estamos na época de internet, de descargas por internet. Todo eso mudou, non? Algúns aparellos daquela, moi tecnolóxicos, non funcionan. É igual os que mercamos na casa hai 4 días ou 4 semanas, tamén xa están averiados, non? Pero o que non mudou, no esencial nestes 100 anos, son as nosas raíces culturais. A nosa música continúa viva e actual. Eu permitídeme que me descubra, pero decía que a nosa música continúa viva e actual, reproducida nos aparellos que sexa, porque o que é xenuíno e auténtico perdura no tempo e a nosa cultura o é. Virán modas que pasarán, mas a nosa música continúa a soar nos tempos que vivimos e continuará no futuro nas tecnoloxías que están por vir. Somos produto da nosa cultura e estamos para perdurar no tempo. Na fundación dos coros galegos iniciados por Aires da Terra no ano 1883 e xa despois, a maioría auspiciados polas Irmandades da Fala e inspirados no xa desaparecido coro fundado por Prefecto Feixóo en Pontevedra, as aspiracións eran de pôr en valor a nosa cultura por medio destas agrupacións en todas as facetas das artes. A música e o teatro convertéronse en eixos fundamentais. E hoxe, na celebración destes 100 anos das primeiras grabacións sonoras, continuamos nesa labor. Cántiga superou a pandemia do ano 18 e, como non, as dificultades co actual do COVID-19. E continuamos a traballar para que o noso presente é para o futuro. Desde os coros galegos surdiron numerosos grupos artísticos que hoxe triunfan en todo o mundo, dando a nosa cultura a súa interpretación actual. E triunfa porque son xenuínos e teñen raíces. Para ser do mundo hai que ser de algunha parte e nós somos galegos. Xa no ano 28 estaba a venda en Nova York os discos, traigo aquí unha copia, os discos de Cántigas da Terra, como anuncia este xornal desta cidade. E hoxe é un dos mercados importantes para a nosa música. Neste futuro no que estamos a traballar na formación de novos músicos e actores na nosa tradición, en Escolas da Terra, que é a expresión docente de Cántigas da Terra, coro galego activo dende 1916, cos obxectivos de dinamizar culturalmente a través do folclore galego. Escolas da Terra é o espazo creado para a entidade para a divulgación e difusión da cultura, música, baile, teatro, apostando por unhas ensinanzas que integra o legado cultural galego e os xeitos tradicionais de aprendizaxe, coas técnicas de ensinanza máis avanzadas e innovadoras, o que supón unha educación ampla e diversificada que presta un servicio de calidade. Hai uns días celebrábamos o acto de clausura de Escolas da Terra no patio do Colexio Curros Enríquez, a quen agradecemos a súa boa predisposición e queremos dedicar esta última peza, a Foliada de Bora, na que participará gran parte do alumnado de Escolas da Terra. Escolas da Terra é o noso proxecto didáctico no que nos últimos anos máis esforzos adicamos, pois pensamos que o mellor xeito de divulgar o noso rico patrimonio froito deste traballo e contamos na actualidade con un número de alumnado forte que cada día se supera e avanza na súa formación. Por iso, quixéramos celebrar e compartir con todos e todas este día tan sinalado. Antes de dar paso á última peza, agradecer a presenza do Consello de Educación, Memoria, Historia, Innovación, Industria e Emprego, Jesús Telemín Santos, do Concello da Coruña, que está por aí, bueno, está aí, un saúdo, a Diputación da Coruña e os traballadores deste excelente teatro que fan posible esta conmemoración. Agradecer a celebración ao Circo Artesáns e ao CEI Curros Enríquez por cedernos os seus locais para a celebración de ensaios. A colaboración da empresa Medicep String e o seu técnico Samuel Cereira, que realizan a transmisión en directo do acto.
Agradecer a participación de Jaime López Fernández, Xavier Díaz García e o noso expresidente de Cántigas da Terra, Xosé Carlos Ponte Mecías, polas súas contribucións sobre as grabacións. Agradecer a todos os componentes do coro, baile, grupos instrumentais, cadro de teatro, a labor realizada e, como non, aos alumnos das escolas da terra. Tamén queremos agradecer profundamente o traballo do profesorado e directores, pezas fundamentais do proxecto que aproveitamos para saudar e felicitar polo seu intenso traballo neste curso tan duro. Tonecho Castelos, mestre de violín. Antón Fernández Ribeiro, mestre de cantigueando. José Luis Vázquez Rosales, de baile xoven. Miro Casabella, mestre de zanfona. Moncho Dorzán, mestre, director de coro xoven, arquiveiro de cántigas. Parabéns na excelente labor de creación dos vídeos e visualizacións, conductor da entrevista e textos para teatro. Belén Gómez, mestra de baile adulto, directora do Corpo de Baile de Cántigas, que hoxe non puido asistir. Isabel Risco, mestra de teatro e directora do cadro de teatro de Cántigas da Terra. Luís Sánchez Bolón, mestre de percusión, requinta, entre outros. Alexandre Ruiz, mestre de gaita e percusión e mestre director do grupo de gaitas de Cántigas da Terra. E novamente a Luís Sánchez Bolón, director das Escolas de Cántigas da Terra, director do coro, director artístico de Cántigas da Terra. Un forte aplauso para todos. E, como non, tamén o noso agradecemento a todo o público, a vós, que nos acompañades neste día e sempre. O voso entusiasmo e agarimo é a compensación da nosa labor. Sen vós non teríamos futuro. Saúde e terra, irmáns, irmás.